Dende moi cedo, o estoupido das castañas dentro do bombo animou o campo da feira de Folgoso. Vermella, a raza é vermella, buenísimo. O lume acendeu ás 9 da mañá no souto da carroza. Leña de castaño, castaña dos castiñeiros, que son cuñeitas aquí da zona. Cada tambor, tambor tamén é moi tradicional, da época xa dos bisabuelos, é máis atrás, supoño. As castañas métense dentro, faise un bon lume, a media hora, máis ou menos, empezan a estoupar, mírase, abres o tambor para saber se están, dalle outras 3 ou 4 voltas e xa está, primeira tandada. O longo do día, o concello repartiu de balde máis de 700 kilos. Están moi boas, sí. Como sempre, aquí todos os anos se fan moi ben. Somos de Sarria, facemos senderismo e as castañas están moi boas. E hoxe fixemos unha parada aquí. E todas as que se asan son por aquí de todas de Caurel e todas os recollen os veciños, a xente máis ben a maior, porque é que máis apañan. Apañar castañas permitelles conseguir uns ingresos adicionais e, de paso, coidar do monte no outono. A xente, ao vendelas, pois tamén aproveita máis para limpiar máis o souto. Vendémolas a 1,15 e a 1,30€, algunhas, agora están a 1€ e a 1,10€. Van andando así. A festa de exaltación da castaña do Courel está a piques de cumprir 3 décadas. É unha festa que foi declarada de interese turístico no ano 2013 e é unha festa que se pode seguir levando adiante gracias ás axudas económicas tanto da Deputación Provincial como da Xunta da área de turismo. Entón, para nós pois é moi importante este apoio. Hoxe en día todo o mundo coñece o Courel. Hai uns anos casi tiñamos que pedirvos os medios de comunicación que viñerades e agora vides todos xa porque xa sabedes todos onde está. Son moitos os que, atraídos pola súa zona, veñen pasar a fin de semana na montaña. Venimos de Vigo e como todos os segundos fines de semana de noviembre se celebra a fiesta da castaña, pois aprovechamos a pasar aquí o día con a familia. Este grupo viaxou dende Guadalajara. Somos maranchoneros por el mundo. Con unha furgoneta damos vueltas por Portugal, por Andalucía, por Galicia, e hemos caído aquí nesta fiesta da castaña que nos habían hablado moi ben. E, bueno, a beber vino e comer castañas e a pasarlo bien. E tenéis unha fiesta moi bonita. Outros, como ao músico David Salvado, pregoeiro deste ano, manteñen vínculos afectivos co Courel todo o ano. Como galego teño un vínculo profundo, emocional, e ademais teño unha familia que conocen de xa hai moitos anos que me acolleu como un máis deles, e por eso vimos moitísimo ao Courel, a miña parella e eu, a cocer pan, por exemplo. Nesta edición, a data aproveitouse para presentar un libro sobre a historia do Courel, o Courel bajo la cruz de Santiago, do sacerdote Jesús Río. O ano que ven, a celebración dos 30 anos da festa da castaña do Courel toca en Seoane.